Ola, chámame Lucía e son de cuarto de ESO e agora vamos facer un niño con papel de cociña que nos parece que é máis higiénico que o papel de periódico ou outro tipo de papel. Imos utilizar este mesmo e agora imos cortar en tiras. Bueno, agora que xa están as tiras feitas, vámolas desfacer todas e poñelas en dous montóns para repartirlos. E agora que acabamos de desfacer as tiras, facemos dous montóns para repartilas, máis ou menos, en partes iguais. E agora imos a botar os ratos nunha esquiniña mellor que non ocupe toda a jaula e facemos o mismo que as outros e xa lle puxemos o papel e agora eles van facer o niño no que esperamos que esta semana ou para que ven xa teñamos crías.